Un, dous, tres. Hai algo raro na nosa cidade. A quen chamamos? Cazafantasmas! Sí, Maliciers, os cazafantasmas están aquí en Vila García no Curtas Festival do Imaginario. Bárbara é unha das organizadoras. Como te sintes ao ter aquí os cazafantasmas? A verdade é que é un sono feito realidade, porque que nos ia dicir que cando éramos pequenos e víamos esta película que íbamos a poder sacarnos unha foto con él, non? Ademais, teñen aquí o coche, os traxes, todo. Todo, coas trampas para os fantasmas dentro, nada, isto está perfecto. É unha maravilla. A ver, cazafantasma, que tedes aí o coche, é espectacular. Temos aquí o coche de cazafantasma que é onde vamos facer as misións, porque hai moito traballo, además foi o Samaín fai uns días e ainda estamos recabando todos os fantasmas que andan quedando perdidos pola rúa. Isto non pode ser, isto é un desfeito. Que medo, pero non hai que ter moito medo porque teñen as armas aquí. Que armas tedes? Este é un aproton para cazar os fantasmas. Con eso cazades os fantasmas. Os fantasmas, sí, lanzamos un rayo e pimba. Mi madriña, e credes que eu podería ser unha cazafantasmas? Sí, claro que sí. Que teño que facer? Pois xa sabes apuntarte. Apúntome, Maliciers, aquí e agora son unha cazafantasmas. Vamos darlle! ¡Ué! Que se queren hinchar a cazar fantasmas que vayan ao Pelícano esta noite en Coruña. Un bico.